cicloturismo e de kayak, queremos aumentar algunha ruta máis de senderismo, vamos a aparecer en varias revistas escolares, estamos aparecendo xa en Hispanomedia en varios centros comerciales, vamos tamén a aparecer en CN Travel para atraer grupos ou escapadas de fin de semana, seguindo mantendo a Feira da Mazá e a Feira da Mel en principio. Bueno, ve unha nova subvención á Asociación de Turismo, vamos lle dar tamén, ou, bueno, pretendemos darlle tamén unha subvención á Asociación de Comerciantes, e despois, bueno, pois facer as navidades e os carnavales, e facer algunha campaña de promoción en primavera e tal, coa Asociación de Turismo. Van contemplados uns cursos para hostelería e así en líneas generales é o que pretendemos facer. Temos pensado mirar o da caseta de turismo de Mera, pero eso miraremos si o podemos facer con algunha subvención. Sí, e en colaboración, falábamos ahora. Sí, en colaboración co Concello de Cariño. Correcto. Maribel. Sí. Bueno, yo quiero destacar la partida precisamente para el festival. En los 390.000, el incremento de los 90.000 vienen en función de esa programación anual que vamos a poner en marcha, ya la tenemos casi cerrada, a una actuación por mes a partir del mes de febrero hasta el mes de diciembre, más o menos. Y por otra parte, un incremento también para la escuela de música, para, por un lado, ir adquiriendo instrumentos propios para la escuela y también organizar unos cursos modulares de verano que queremos ofertar tanto para un público junior como para senior, que sería una formación complementaria para la que se está dando en este momento. En el apartado de subvenciones hay tres apartados importantes. Mantenemos las nominativas que hemos empezado a poner en marcha, con un incremento en la cantidad para cada una de ellas. Una línea de subvenciones competitivas para el resto de las asociaciones culturales y una línea de subvenciones de ayudas a las comisiones de fiestas pensadas para contratación precisamente de los grupos de música y baile tradicional. Ya la habíamos hecho este año, la volvemos a volver a sacar. La novedad es que lo vamos a sacar, ¿no?, en dos veces en el año para que la gente pueda pedirlas y cobrar antes. Mantenemos la programación del teatro según las dos redes, Agadic y Diputación, pero también tenemos una reserva, digamos, de una partida para hacer programación fuera de redes. Más o menos es lo que tengo. Sí, Manuel, queres comentar algo? No, obras, en obras, bueno, inversiones en pistas, cuando se pueda. Y, bueno, y luego están, bueno, se están haciendo proyectos y estudiando cosas para... Que a mí se me han quedado un montón de cosas Sí. en el tintero. Sí, bueno, pero continúa. ¿Puedo... Sí, podes continuar. Sí. Vale. Bueno, siguiendo un poquito el programa electoral y siguiendo un poquito también un poco bueno, los compromisos que adquirimos, vamos a hacer una apuesta así un poco fuerte por el control de la avispa asiática y el control un poco de, bueno, un poquito de ordenación de estos temas, aparte de la feria de la feria de la miel, que incrementamos un poquito en el presupuesto, serían 4.000 euros. Para la oficina de intervención rápida vamos a meterle 20.000 euros y luego vamos a iniciar la redacción del proyecto del colmenar didáctico y les vamos a una línea de ayudas para plantación y desarrollo de nuevos cultivos forestales. A ver, como no es demasiado alta este año, van a ser 18.500 y yo creo que ya... Si me permite la pregunta, hola. Y usted nos dijo un día, y yo no lo vi en el presupuesto, no quiere decir que no esté, que iban consignar 30.000 euros para el centro operativo de lucha contra la velutina en el Centro Social de San Adrián. Van 20.000 en vez de 30.000. Lo acabo de decir ahora. Pues ¿dónde están? ¿En qué partida están? Pues están... Creo que están en gasto corriente. Las tienen No, están en... Vale. En una asistencia técnica Vale, o algo la busco, así, la busco. no recuerdo muy bien. Entonces son 20.000 en vez de 30.000, ¿no? Sí, son 20.000. Claro. Bueno, lo que pudimos. Bien, seguimos, Ángel. Vale, perdona, Vani, terminaste? Sí, yo creo que sí. Sí, Ángel, por favor. Bueno, comentar un pouco, bueno, o que vemos facendo desde neste ano 2016 tamén seguiremos con diversos programas destinados a ofrecerles aos cidadáns actividades e instalacións deportivas de calidade, promoción do asociacionismo a través da suscripción de convenios de colaboración con entidades e concesión de subvencións. Neste senso, bueno, ofrecer tamén un pouco de asesoramento e traballar pola organización de actividades conxuntas. E despois unha programación anual de actividades dividindo principalmente en dúas tempadas, verán e inverno. Establecer para cada unha delas diferentes obxectivos relacionados coas condicións meteorolóxicas. E despois, bueno, programas dos que fago, ximnasia nas parroquias, intentar de diversificar a oferta deportiva ofrecendo actividades de ximnasia nas diferentes parroquias para adultos, co obxecto de mobilizar a poboación dos núcleos rurais. Despois, seguir cas escolas deportivas, sobre todo unha clara aposta polo deporte de base, cursos de natación tanto para adultos como para nenos, iniciación e perfeccionamento. Despois outras actividades tamén como facilitar o uso das instalacións públicas como unha vía de favorecer o emprendemento laboral no mundo do deporte a actividades privadas e como un incremento da oferta deportiva especializada. Para iso temos a ordenanza municipal, e entonces, bueno, estaban tendo bastante éxito. E despois, bueno, na piscina municipal neste ano 2017, o que vamos facer é que, bueno, aproveitando o Plan de Acción Social da Diputación da Coruña e da análise da situación actual dos equipamentos que xa teñen a vida útil e están no seu fin, faremos o cambio, bueno, a cambio da bomba de calor, depósitos de auga quente sanitaria, o resto dos equipos que se empregan na climatización. E despois, bueno, salientar que, bueno, seguiremos cos convenios con entidades deportivas e que vamos a crear unha cousa que non había, que temos aquí o patrocinio de becas deportivas. A ver se podemos axudar un pouco aos deportistas locais que destaquen nalgunha especialidade. Algún patrocinio, beca, vamos, tampouco por aí iremos tirando. E despois, bueno, xa que estuve ayer con eles, o outro día, no mes de maio, pois eu creo que pode ser unha cousa boa pa o Concello. Teremos unha proba da Copa do Mundo de Orientación que botarán 3 días aquí, equipos de todo o mundo. E eu aquí, bueno, a ver, hai que probar, a ver, aquí é incalculable o impacto mediático xa que será transmitido en moitos países. Esperemos que funcione, vamos. Sería a primeira semana de 7 a 14 de maio. Ben, sí. Bueno, eu vou empezar dándolle contestación a Carlos e despois céntrome no que dixo o portavoz. Parte das obras que dicías tú de depuradora, obras de residencia de ancianos, Río Mera, o Río Mera será co fondo de compensación medioambiental que non se incluyen, porque normalmente non se pode, non se debe incluir esa partida hasta ter unha constancia fehaciente do importe que se debe consignar pa cada presuposto. Entonces, todas as que estuveche nomeando van ir cargadas sobre o POS Plus 2017 da Diputación da Coruña, que, como sabedes, concedeulle ao Concello de Ortigueira 1.274.388,36. Este programa vai diseñado da Diputación nada máis que, o sea, basicamente en pago de proveedores, a máis en reducir deuda. Despois céntrome na reducción da deuda. Ca renovación dos convenios cos eólicos, evidentemente desde que se firmaron, eu, se non podemos dicir o señor Girón se tuvo algún tipo de renegociación, como yo tamén me vai dicir que sí, en que non tuvera, con mantener Green, se tuveche algunha renegociación pa... Pero eso non entendí. Claro. O que non entendí es la última expresión. Claro. Yo le iba a decir una cosa de Pues no sé, porque a lo mejor podía ser, no sé. Puede ser, pues porque a usted se le ocurre, claro. Claro. Pero no porque tenga ninguna base científica para no, científica opinar ni así. sólida, no. Opinar No, así. me puede decir que sí vale, ou que no. Aclarado. Vale. Tanto con Iberdrola como con Enel Green Power. Entonces, sí que eses convenios, desde que se que firmaron, quedaron así. Eu polo meu traballo, donde noutros sitios, normalmente sí que facemos renegociacións con convenios colectivos, con convenios eólicos, perdón, bueno, sí que nos estamos poñendo en contacto xa con esas compañías eólicas. Despois, facías referencia do catastrazo, o que se incrementou foi o que se tuvo constancia pa facer o presupuesto do capítulo 1,. foi o incremento de 114.000 euros, que sí que eses son o que se lle vai aumentar durante o ano 2017 ás persoas que non viñan declarando. A penalización deses 4 anos anteriores non van nese cómputo. Quero volver a recordar que esa revisión catastral foi imposta polo goberno central. Tamén quero recordar que aquí sí que había unha empresa que facía revisións catastrales e que de feito non se fixeron como se tiñan que facer, de feito por iso se tuvo que volver, por iso se fixo a revisión catastral e afectou ao Concello de Ortigueira. Creo que con esas dou eu atendido todas as que me fixeche tú. De ese 1.284.000 que dá a Xunta, sí que é verdad que 230 van pa pago a proveedores, ca finalidade de cumprir o período medio de pago. Despois, os 425.000 van pa gasto corrente. Despois temos a idea de cancelar dous préstamos hipotecarios que tiñamos 5 cando chegamos aquí e que se todo vai ben quedaremos con unha final de legislatura. Partindo dese gasto corriente, de ese pago a proveedores e desa cancelación de préstamos, quédanos do Post Plus 2017 quédanos en torno a 372.000 euros. Iso, máis fondo de compensación, máis baixas que conseguimos de adxudicacións de obras, pois sí que vamos facer un montante sobre uns 600.000 euros pa facer as obras neste ano 2017. Ahora, se vou, penso que xa din contestado todas as túas preguntas, céntrome agora co señor Girón. Cando nos basamos en ingresos ficticios, vasme dicir que son 797.928,22 euros. Eu penso, tamén me vou aventurar, en que a diferencia que hai de facer vosotros o presupuesto a facelo nosotros é que nosotros collemos os ingresos e intentamos reducir gastos. E vosotros colledes todos os gastos e aumentabades os ingresos. De feito, esa cantidad de 797.928,22 que iban ser pa ese supuesto implantación de ese parque eólico que nunca tuvo, o sea, entrou por registro que se iba a implantar un parque eólico que nunca, de feito, xa en intervención no informe do 21 de novembro de 2014 xa se facía mención de que se realmente se ingresaran esas cantidades consignadas no presupuesto, que ao final non se ingresaron, xa hai un desajuste. Entonces, se gasta menos, se gasta. Como? Claro. Claro, pero es que usted non gastou menos, que de aí quedaron os 400.000 euros de facturas de Caixó, no. máis despois tuvemos as sentencias que hubo que pagar, máis os atrasos de 36.800 de Fenosa, máis os 105.000 euros da sentencia das GAE, máis a de Moreda de 166.000, máis a de Maripaz Fustes de 175.000, máis a nave do polígono de 62.000, máis despois facturas de obras que sin consignación presupuestaria de 93.443,12, pois non gastamos menos. Pero entonces, ¿de dónde salen sus cuentas? Pois eu non sei de onde salían no as lo súas. sabe, claro, es que es un misterio. Eu de onde non salían, sei. Es un misterio. No, de Claro. onde, non sei de onde salían as súas. Claro, es un Claro, misterio, é que cando di usted, nosotros pagábamos aos proveedores. Sí, y es consciente, ¿verdad? Sí, no. No. No, pagáballe a quen lle pagaban. ¿Cómo quién? Claro, vamos a ver. A súa dinámica, que tamén me vou aventurar a dicila, Ah, bueno. era, metíase, xa nin se metía a factura por registro. No, eso es mentira. No. Bueno. No. Bueno. Bueno, Hai, bueno. había facturas, Vale. non va volver outra vez aos Furelos nin ao que Vale, falamos una factura de 100 euros, porque el proveedor no la pasó. Bueno. De 100 euros de unos xurelos. No, non é, por iso. A ver, eso é de forma Despois de anecdótica. 16 años que me encuentre unha factura de unos jurelos que non estaba contabilizada. Eso é forma Pues anecdótica. soy un crack, soy un crack. Eso é forma Por registro non pasaba nada. Esa é forma anecdótica. Las de Herbedo pasaban. Si foron xurelos pagamos. Viñía eu para cobrar. Mira, Las de Herbedo pasaban. era tan sencillo, A ver, sí, era tan sencillo como dicir que póidoas meter agora, entonces claro, cumplías o período medio de pago. Ah, ya. Bueno, vale, en fin. Céntrome na deuda. Sí. Vale. Céntrese en lo que quiera, pero céntrese. Ya estoy. 5 préstamos había, ¿verdad? Sí. Sí, Insisto, que los volvería a pedir. Vale, Repetírmelo 200 veces. Vale. Porque son préstamos para Vale, dar servicios había a los 5. ciudadanos. Los volveríamos a pedir, pero de cabeza. Había 5. Capítulo 3. Intereses de deuda. Presupuesto 2015. 94.761,23. Le suena esa cifra, ¿verdad? Si usted lo dice, en eso le creo. Me cree, ¿verdad? En eso sí. Vale. Presupuesto de gastos de 2017, capítulo 3, 37.500. Claro. Gracias a la amortización de los préstamos, como usted dice del PAI, Claro. sí, del PAI sí, pero el PAI no tiene que pagar intereses. Claro. Ah, pero hombre, pero entonces, sí estoy de acuerdo. Pero no me entonces diga, sí estoy de acuerdo. El PAI, el primer PAI, lo tramité yo. Usted es consciente, ¿no? Sí. Bien. Pero eso no es una buena gestión de nadie. Eso es una diputación que da un dinero para esas cosas y, lógicamente, los ayuntamientos se acogen a ella. Nada más. No, sí que é boa gestión, porque ustedes, seguramente, en vez de cancelar os préstamos como puido cancelar Pero, algún... Isabel, por favor, perdona que te interrumpa, no digas eso porque coge el PAI que tramité yo, ¿para qué fueron? Cógelo todo. Pero coge lo que tienes los datos, Isabel. Pero, ¿por para qué no? Fue para cancelar préstamos. ¿Y cuáles Todo, cancelaste? y eso, escucha, y además te digo más, tú sabes que el PAI puedes cancelar una parte del préstamo y otra parte invertirlo. Cancelamos todo préstamos, ¿eh? Pero coge los datos, Isabel, hombre, por favor. Yo cogí los datos cuando entramos nosotros. Es decir, pues el primer PAI lo tramité yo, Isabel. Pero, y todo fue todo para cancelar. Mira, a 31/12 Pide de la documentación 2015 y ya está. a deuda eran 2.962.000. Pero sí, vale, de acuerdo. Vale. Isabel, pero no me digas una cosa que no es así. ¿Cómo que no es así? Fue para cancelar créditos, todo el PAI. Eso estamos de acuerdo, señor Figueroa. Pues bueno, pues hombre, es pues para está. acá, pero lo mismo que hizo usted lo estamos haciendo claro nosotros. Vale, pero claro. lo que se trata aquí es de cancelar esos préstamos sí. para dejar de pagar intereses. Sí, claro. estamos de acuerdo. Vale. Claro. Pero es que pues yo diga, lo hice. Pero se reduce la deuda. Claro, pero diga, eso está bien. Pero que sí está bien, pero que muy bien. Pero es que el primero que lo hizo fui yo. Pero y yo no es mérito mío, insisto, que no es mérito ni mío, ni de usted, ni de usted, ni de nadie. Es una subvención que dio la Diputación y se gestionan así. Pero nosotros lo hicimos y ustedes lo están haciendo. Y yo no he dicho nada contrario. Claro. Sí, le estamos amortizando sus préstamos. Que sí, los préstamos que pidió el banco y yo. Deuda. Que sí. Porque la de pago de proveedores de 1 millón y pico era suya. Mía. Ah. Bueno. Entonces, como dixen anteriormente, a 31/12 seguimos amortizando deuda e quedarían en 2.179.709,92 euros. Sí. ¿Eh? Estamos de acuerdo. Vale, e quedaría un préstamo. Bien. Penso que non teño. Ah, cando teñamos os datos e as información de todos os proxectos que se van facer, isto modifícanse o presupuesto. De feito, tamén é sabido, como dixen anteriormente, que hasta que se teña constancia fehaciente non se pode incrementar. Isabel, eso no es así. Como que no? A ver, si se lo pero lo vuelvo vamos a repetir. Si cogéis los datos del POS del año 2017, que os dice que os van a dar 1.284.000 euros, vale, cogéis 650.000 y los incluís, y los otros 600 no. Eso es así, Isabel, está ahí puesto, caray, yo no me lo invento. Pero vamos a ver. Es que lo decís en tus informes, lo dice el interventor en sus informes, No, no. que dice que aún no tienen la plena validez jurídica hasta que la Diputación confirme oficialmente la cifra. Eso es cierto, pero es que vosotros cogéis la mitad y lo incluís y la otra mitad no. Eso es así. Pero le explico por qué. Pero no, le explico por qué, porque le está dando vueltas a lo mismo. Claro, no, claro, es que me lo negáis. No, no me lo negáis. Usted sabe por qué es. ¿Por qué? Pero envuelve. Los proyectos en Diputación de obras, de inversiones, tenemos el plazo para entregarlos hasta el 24 de febrero. Se están redactando en la oficina técnica. No sabes exactamente las cantidades que va a llevar cada proyecto hasta que el proyectista acabe de hacerlos, normal. Estoy de acuerdo. Entonces, cuando esos proyectos se hagan, bien, se incorporan, no hay ningún problema. Pero yo no dije que hubiese ningún problema. Trabajamos con los pies en la tierra. Pero yo digo que ese es mi trabajo, dar información a los ciudadanos. Vale, bien. Y nosotros y yo he dicho, ni que fuera nada ilegal, ni que fuera algo raro, ni que fuera algo que no hagan los demás concellos. Yo he dicho que ustedes han incluido la mitad sí y la mitad no. Por lo tanto, pero lo que critiqué, señor alcalde, es que usted me diga que el presupuesto es real y austero. Yo digo, no, no es real, nada más. Bueno, usted está de acuerdo, no lo está. Pues me parece muy bien, pero no vamos a estar aquí toda la tarde con el mismo tema. Pero es que le está dando vueltas a un tema que no es así. El presupuesto es real, tenemos 370. Vale, vale, perfecto, pues es real, lo acepto, que serán distribuidas de la siguiente forma. Pero el dinero contamos con él. Lo acepto, lo acepto. Sí. Acéptelo porque es una tontería lo que sí, hombre, vale, es una tontería, no sé cómo se me ocurrió eso. Hombre, yo creo que sí. Hombre, pero ya lo discutimos 7 veces. No voy a discutírselo 17. ¿Por qué no mete el fondo de compensación ambiental? Ya está, ya está. ¿Lo metía usted el fondo de compensación ambiental? Algún año sí. Sí, claro que sí. Algún año. Cuando teníamos, pero no se debe meter. Sí, no se cuando teníamos la comunicación de la Xunta de Galicia, porque algún año nos quejamos de que nos llegaba el fondo de compensación ambiental el primer año que salió, me recuerdo, salió en septiembre, y en noviembre había que tener justificado hacer el proyecto, correcto, sí, pagar y hacer el... Y dijimos, esto es una locura, comunicarnos con antelación la cantidad, vamos haciendo los proyectos y luego cuando lo saquéis lo contratamos. Y nos lo comunicaron y claro que lo incluimos. Pero este año es igual. Bueno, yo este año no lo sé, pero le estoy diciendo, si yo no digo que sean culpa de ustedes o de quien haya hecho el presupuesto, estoy diciendo que es lo que contempla y lo que no, nada más. Y no contempla el fondo de compensación. Si no, y no vamos a entretener más a los ciudadanos, porque ya hemos hablado pero de es que es una tontería tan grande. Vale. Es una tontería tan grande. Claro, pues si es una tontería tan grande no nos pida que votamos a favor. Bueno, pero no vota a favor, yo no estoy diciendo nada, estoy diciendo que deba, que entre vale, hombre, ven, ya y que no, califique. Ya. Vale. Nada más, pero no le estoy dando vueltas a una sí, hombre, tienes razón, vale. Que tenemos, ¿qué tienes más? Reducciones de gasto. Yo en reducciones de gasto puedo decir que la flota se incrementó en los vehículos y que se estaban pagando 43.900 euros en seguros y con más flota hemos conseguido reducirla en 32.000. Los seguros, al año. Vale. Combustibles. ¿Cómo? A la mitad, estaba sobre, en vehículos estaba sobre 60.000 euros, está en sobre 35 por aí. Escuchou ese dato, señor Señor? Sí. Lo escuchó? Sí, hombre, vamos Pasamos a ver. de 60.000 a 30.000. Sí, hombre, sí, claro. ¿Sabe por qué, no? No, no sé por qué, hombre. Claro, el precio del gasoil está el mismo que hace 5 años. Igual, claro. Claro. Igual. No pues estaba pues a pesetas, a 160, 180 y está a la mitad. Pues vale, pues muy bien. Tenemos depósito en el polígono, los vehículos se dejan a mediodía. No, no, claro si los paran, no gastan nada. Pero es que es lo que se queja la gente, de la parálisis absoluta. Sí. Es que están las calles que dan un asco. Sí. Es que no hacen nada. Entonces, claro, es normal, solo faltaría que encima gastaran en gasóleo. ¿Qué calle está que da más? Todas. ¿Cuál? Dígame. Todas. Vaya por la fotos de todas. Dígame lo que van de noche. Vaya por la ¿Eh? Van de noche a limpiar. Van de noche? Sí. Ah, pues mira, yo si quieres, si me Estamos dejan limpiando los levantarme para enseñar las fotos. Ya, estamos limpiando... Bueno. Mira, las aceras, los vecinos no saben en qué momento dejaron de ser blancas para ser negras. ¿En qué sitio? La Preguiza. Sí. Toda la Preguiza, ¿eh? Ya se Es más, limpió. no, mentira. Se limpió. Mentira, porque se quejaron los vecinos. Yo hablé ¿Me con dices que no se limpió? La Preguiza, las aceras, no, no. Le puedo enseñar las fotos ¿Sabes de hoy? el problema de los gatos? Le puedo enseñar las fotos de hoy. ¿Sabes el problema de los gatos? Yo no. Ah. Yo no tengo gatos. Vale. Yo no sé el problema de los Pues gatos, yo no los tengo. Las aceras, la suciedad de las aceras blancas están negras, negras. Y yo gatos no tengo. ¿Dónde más? Todas las aceras en general, sube hacia el colegio, la acera verde, toda. Y las demás calles exactamente igual. Es que no es que lo diga yo, es que nos lo dicen los vecinos. Vale. ¿Usted no habla con los vecinos? Sí, señor. Pues no debe hablar mucho, ¿eh? Sí. Yo creo que no, ¿eh? Los. No. Es pasantes dijeron algo de las calles, ¿no? Que sí, que están muy contentos también. Encantados. Sí. ¿Y cuál es el problema? Están encantados. Que están encantados. ¿Pero en qué temas? ¿Eh? ¿En qué temas? En que en teoría iba a ser el punto de referencia del concello y me parece que lo tienen bastante abandonado. Menos mal que están limpiando las La calles limpieza, no están muy contentos con ella. Llevan toda la semana limpiando allí. Pues... Pero dime alguna verdad. Yo no suelo mentir, ¿eh? Venga, No suelo, que máis? no, Que yo máis? espero Que máis que usted tenemos? nos diga alguna verdad algún día. Vale, que máis tenéis? Nino, tienes alguna cosa? Que, ruegos e preguntas, estamos. No, estamos en presupuesto. No, bueno, el presupuesto. Non vou entrar neso porque levades un debate que non ten xeito ni maneira. Pregunto si tienes algún tema sobre el presupuesto. No. No tienes nada. Adolfo? No, eu teño de preguntas. Preguntas. Carmen, tienes algo? Bueno, concluímos entonces. Pasamos, por tanto, a la votación. Votos a favor del presupuesto. Votos en contra del presupuesto. Se aprueba el presupuesto. Muchas gracias. Siguiente punto. Tenemos mociones de urgencia. Mociones tenemos. Carlos. Eu tiña unha moción, pero que a vou retirar, a deixala pa falar nun vindeiro pleno. Foi unha moción destas que se presentan a nivel de todos os concellos do país, relativa a poñerlle un pouco, apretar un pouco as compañías eléctricas e de gas para que paguen moito máis do que pagan, no caso de que algunhas paguen algo, por empregar os terreos municipais e as vías públicas para realizar esas canalizacións. Pero vouna retirar porque, bueno, hai unhas sentencias aí dunhos tribunais que estánlle dando razón aos concellos. Aquí parece ser que eses cobros están delegados na Diputación. Entón, como foi unha moción que se me enviou hoxe e que a presentei hoxe, ademais, como acabo de dicir que votei en contra destes orzamentos pola urxencia, pois non vou caer no mesmo erro, entón vou agardar, queda presentada, a ver si no vindeiro pleno temos isto máis claro e Bueno, podemos debater. Eu podo che dicir que hoxe pola mañá en Diputación estuvemos falando deste tema, do tema das compañías eléctricas. E nosotros aquí no Concello de Ortigueira temos bastantes líneas de alta e líneas de media que nos afectan, e sobre todo temos unha subestación eléctrica en Mera, que tamén pola cal temos que recibir unha cantidad, supónse que importante. Entonces, para a semana que vén o martes hai unha reunión en Madrid, tedes todas as resolucións de decretos de alcaldía, teis? Por plataforma. E siguiente punto, que é rogos e preguntas. Ben, no tema de rogos e preguntas, hai unha serie de preguntas que foron formuladas no pleno anterior, que vamos a dar ahora resposta a elas, e despois tomaremos nota das preguntas que teñades para responder. Bueno, vamos a ver. Carlos pregunta. Pregunta que había uns días na empresa que se falaba de que o Concello coa partida que entendías do Fondo de Compensación Ambiental que comprara unha serie de maquinaria e un vehículo, e quería saber si se pidieron ofertas e como foi todo o procedimento. Ben. Bueno, a maquinaria e vehículo que te refires incluíronse na convocatoria de liña non competitiva do Fondo de Compensación Ambiental da Xunta de Galicia. E tendo en conta os aeroxeneradores e lonxitud de líneas a Ortigueira corresponde a cantidad de 184.827,36 euros o ano anterior, non? Isto varía de ano a ano. Houbo anos de 230.000, 225.000, o ano anterior foron 184.000. Neste proxecto, que se inclueu? Pois incluíuse un tractor dotado de desmalezadora de brazo e de rodas de cadeas por un importe de 107.527,36, que xa está no polígono. Está todo no polígono. Un vehículo para transporte de tractoristas, peos e equipos por un importe de 22.800, unha máquina para limpiar as praias accionada por tractor por importe de 54.500 euros para limpar as praias de aquí de Ortigueira Espasante, onde poida entrar. Unha vez concedida pola Dirección Xeral de Administración Local a subvención, realizáronse os trámites para a súa adquisición e para a contratación e adxudicación como cumpre o texto refundido da Lei de Contratos no sector público. O límite para os contratos menores para suministros está en 18.000 euros máis IVA, é dicir, un máximo de 21.780 euros, polo que neste caso non é posible utilizar este tipo de contratación e non se poden pedir ofertas directamente ás empresas. Díxose porque, por exemplo, bueno, non se comprara aquí o furgón Ortigueira, pois non se podía porque a lei non o permite. Sí se poden presentar, eso está claro. Como o importe total do proxecto foron 184.872,36, hai que ir ao procedimento aberto. Tampouco se pode autorizar o procedimento negociado sin publicidade, que é outro procedimento que pediría pedir ofertas, permitiría pedir as ofertas. Este procedimento aberto ten unha serie de trámites en relación ca pregunta. Redactouse o pliego de cláusulas administrativas no que se establecía o suministro por lotes, co fin de que as empresas interesadas puideran presentar ofertas por todo ou por algún deles, e así poder facilitar a concurrencia. Non se meteu todo no mismo lote. Publicáronse os anuncios da licitación no Boletín Oficial da Provincia e no perfil do contratante da páxina web do Concello, concedendo un plazo de 15 días para que as empresas interesadas presentaran as ofertas. É dicir, que se fixo publicidade adecuada e reglamentaria. E realizados todos os trámites, presentáronse as seguintes empresas: por o tractor Calle Empalme Villalba SL, 107.527,36, e despois temos o vehículo e máquina de playas, que non o teño aquí, non sei, debéuseme pasar, ao mellor sabe Manuel. Manuel, quen se lle comprou o vehículo, o furgón? A unha empresa de Coruña, non? Dou por contestada a pregunta, non? Sí. Bueno, os que solamente quería saber a primeira parte. Os que se presentaron e déuselle publicidade. Eu gustaríame que, claro, que as empresas de aquí de Ortigueira, pois, que se lles comprara o tractor. De feito, falouse con elas pa que estuveran informadas, pero claro, son empresas máis pequenas. E o furgón e todo, pero tuveron información, non se presentaron, pois, bueno, pero iba separado por lotes, para que se puideran presentar, non? Despois, en canto ao tema das aguas fecais na residencia de ancianos, tamén nos comentabas que pasaba con eso, e aí sí que podes dicir, non? Bueno, eso foi un atasco puntual, ben dixe que desde que reparamos aquela, subsanamos aquela reparación, non volveu a haber problemas. Foi un día que choveu aí moito, mezclouse aí un pouco todo, pero non volveu dar maior problema de momento. De momento. Siguiente pregunta. Era cando, como agora somos un concello sostible, cando vamos a deixar os tratamentos fitosanitarios? Si os vamos a deixar, non? Ben, como sabes, o municipio, non solamente a vila, hai moitísimas beirarrúas, entonces é casi imposible, co personal que temos, mantelas limpias únicamente cortándoas, facendo o que é as escardas. A mí non me gustan para nada os tratamentos fitosanitarios, nin para os que os utilizan, nin para os que están de arredor, sobre todo nos parques infantiles e todo eso, non me gusta nada de nada. Pero vexo que ás veces non nos queda outro remedio, porque senón, facendo escarda, é que non daríamos feito. Solo por dicir algo, solo as retas de San Adrián ou as retas de Espasante ou o que sea, pasarían aí días facendo este traballo. Que se mira, que sean de categoría triple A, que non serían nocivos para abellas, para persoas e peixes, e que teñan unha base, digamos que de sal, e o menos contaminante que poidamos utilizar. Se houber algún ecolóxico, pois utilizaremos o ecolóxico, a mí non me gusta. Despois, a seguinte pregunta decías que falabas que creo que contestou Isabel, non? Sobre o 595. Sí, é que era parte do que lle contestache, sí, era parte que lle dixen eu. Despois a señora García Martínez di que hai varios veciños de aquí de Ortigueira que protestaron pola suciedade das aceras e de losetas que hai levantadas cando chove, que son bastante problemáticas. As losetas estánse reparando por todo o concello, tanto en Espasante como aquí en Ortigueira. Hai pois, un equipo de dúas persoas ou quizás outras dúas, pode comentar Manuel, están continuamente reparando losetas e traballando nese sentido. En Espasante, pois, sí, nos comentaron os veciños así de algunhas que había movidas e fóronse arreglando. E despois, en canto á limpieza, esta semana están limpando todas as calles que hai en Espasante, que son de pizarra e co verdín, bueno, sale como unha especie de limo que resbala moitísimo, e os de Protección Civil, que encargueillelo personalmente, están indo alí pois, todos os días a facer a limpieza. Onte mismo pola mañá, unhos veciños faláronme de unhas escaleiras que hai arriba de frandos electrodomésticos que tamén resbalaban. Esa misma tarde, pois tamén quedaron limpias as escaleiras. É dicir, que chegamos onde podemos, axúdanos Protección Civil, nadie, non estamos parados, para nada, e donde nos digades que hai unha situación como ahora me dis a da Preguiza, non vai a pasar da semana que vén que xa as aceras da Preguiza estarán limpias e as aceras da zona do colegio e todo eso. Nosotros estamos aquí para traballar e vosotros como compañeros de corporación tamén estades para dicirnos cousas que hai pendientes, que ao final traballamos todos en nome dos veciños. Hai un rogo. Aparte, que di que se pide o retiro de que retiro o bando da recollida de basura, porque nas aldeas recóllese basura unha vez á semana, que non van a ter que ir ás 10 da noite a botala alí. Este bando foi, sabemos cando se recolle nas aldeas, recóllese ás veces unha vez á semana, outras veces cada 15 días, e hai lugares no que creo que se vai unha vez ao mes, dependendo da época do ano, que eso estamos intentando regular todo ese servicio de recollida e que os veciños estén atendidos. Para que se fixo ese bando? Fíxose máis ben no caso de Espasante, Espasante e Ortigueira, porque claro, si nos botan os residuos, e se aínda encima son residuos líquidos fora de bolsa e todo eso, fora do horario, despois, sobre todo nos meses de verán, non damos correxido esa situación e sí que nos vimos con problemas serios. O bando está pa lelo, está pa respetalo, e este ano vamos a ser quizás máis estritos en ese sentido, pero en beneficio de todos, eh? Que a mí non me gusta poñerlle unha multa a nadie, nin de vehículos, nin de nada deso, non me agrada, pero sí que temos que manter o orden. E despois outra cousa, a imaxen que cara a xente que nos vén de fora ten que ser boa. Este ano xa estamos empezando a facer moitas cousas antes de tempo para que non nos pille o toro. Siguiente pregunta, que decías que acerca de Espasante o tema pois das multas, non? Que se fixeron aquel día, eu creo que xa o contestei noutra ocasión. Foi por un tema de seguridade única e exclusivamente. Xa vos lo dixen, díxenvos que se tiña que pasar un camión de bomberos que non podía, e eu ante todo teño que mirar pola seguridade da persona, guste ou non guste. Sei que a moitos non lles gustaría, outros multaron moito menos. Dóime que os multaran porque, sí, pero temos que manter o orden, non temos outra forma. De todas formas, estamos agora con xestións polo tema de aparcamiento, falamos con algún propietario que ten alí parcelas e estamos vendo a solución, que documento administrativo tiñamos que facer para poder ter eses aparcamientos alí en Espasante, que creo que o vamos a poder facer. Este ano, este brao, a ver se podemos xa ter aparcamientos e non ter esta serie de problemas. Pero xa vos digo que, ante todo, é seguridade das personas. Dinos tamén da parcela Francisco Santiago, que é onde está a obra inundada. Bueno, pois eso, ahora se vades por alí, vedes que quedou perfecta. Está todo vallado e quedou moi ben. E agora o que temos que facer é solucionar o charco. Non podemos ter esa situación aí como a temos. Buscaremos o propietario, buscaremos a solución técnica e daremos unha solución a eso. Igual que se fixo coa casa que hai alí antes da Perla, tamén estaba toda chea de maleza, eso eu creo que tamén o vedes, e limpiouse perfectamente e pagou o propietario e xa está. E así como outras moitas parcelas que hai por aquí, eu creo que facemos cousas como algunha farémola mal, outra facémola regular, pero tamén facemos cousas ben. Tamén algunha vez nos agradaría que nos dixérades isto está ben feito. Anima. Despois, di outro rogo da señora García Martínez, di que por último o sinal de aquí da plaza, para que non saia nos medios, que deberíase quitar esa señal. Bueno, mira, eu dígoche o que hai aí aparca, quen ten necesidade de aparcar, de momento non temos ningún problema, hai unha señal, podémola quitar, pódese multar, podemos facer así. Este é un pueblo pequeno, e o que estamos intentando entre todos é manter o orden. E nada máis. A min a xente non me molesta. No, Sí, non me molesta. Si queredes que empecemos a multar, decidio, empezamos No, a que multar. nosotros non dixemos Eu en non ningún sei. momento que empezase a multar, solo dixemos que non era coherente ter a señal de prohibido aparcar na plaza e os coches aparcados na plaza. Bueno, pois entonces sobre todo o seu, avisamos todos os días. avisamos á policía local que de Todos aquí en adiante pois que non, empece. O que non queremos é multas multas as multas. É que quites a señal e punto, nada máis. Claro. Que aparque quen queira. Ah, hombre, claro, pero temos que regular a plaza do Concello, temos que regular de alguna forma, non? Pero si eso está el primeiro que aparca, eh. Claro, o primeiro que A ver, déjese de demagogia de una santa vez. Si eso está el primeiro que aparca. Que aparque quen Venga, hombre. Usted tamén pode aparcar, tamén Pero se aparca. puede. Pero es que no se puede. Pero se puede. No Pero se si puede. la plaza de arriba, si está todo Pero se ocupado. puede aparcar en la plaza, sí o no? Vamos a ver, non se puede aparcar. No, Girón, pero es usted el que aparca. Bueno, yo no, pero usted quiere sí. Quiere que multen. Yo. No. Sí. Usted haga lo que considere oportuno. No, lo que pasa que hay que Pero empezar usted a hay una señal ahí prohibido aparcar. El primero que aparca es usted. Claro, claro. Claro, Sí. pues, oiga, pues póngase de acuerdo usted con usted mismo. Exactamente. Claro. Claro. Claro, ya lo sabe todo el mundo, se puede aparcar. Bueno, yo creo que no tenemos más preguntas que responder, non sei se nos queda alguna por aí. O pago a subvencións xa vin que pagabades. Bueno, sí, aínda non pagaron. Bueno, paga subvencións de asociacións. Sí, eso estaba tamén vamos, preguntei diso, non? Sí. Pero xa vin o decreto. Vale, bueno. Vamos a ver, estáse algunha sei que leva retraso, que leva moitísimo retraso polo tema que sea. Será polo atasco que había en intervención, será porque faltaba documentación xustificativa, será polo que sea, pero bueno, a idea é que neste ano que as subvencións que se paguen o máis rápido posible. Vale. Eu tamén me doi escoitar a xente, escoitar aos veciños que lle estemos pendientes de pago a subvención. A veces a razón é xustificada e outras veces non é xustificada. Vale. Entonces non é porque moitas veces nosotros non quixéramos, pero ao mellor é que non se podía facer. Non había orden de pago. Eu creo que todo o mundo pode entender que eu aos veciños, como alcalde, quero telos contentos. Non estou dicindo que é unha asociación que non se lle pague a subvención. E pódovos dicir que baixo moitas veces a intervención, e aquí está a señora interventora que o pode comprobar, reclamándolle e dicíndolle que a ver se lle pagamos a subvención a esta asociación ou outra asociación. Isabel, que é a concelleira de Economía e Facenda, sábeo perfectamente. Sabe perfectamente. Eu non me teño que poñer colorado ante ningún caso desos, nin quero. Nunca o fixen e nunca o vou facer. Nada máis, pola miña parte, nada máis. Entonces empezamos cas preguntas, Carlos. Bueno, o primeiro é un rogo. É un rogo que nun ton constructivo, unha vez que saibamos como se solucionan esas disputas internas que hai en Aspromor, que como sei que é un tema no que máis ou menos vimos coincidindo os tres grupos, polo menos de portas adentro, que se lle faiga a Aspromor unha oferta en positivo, dicíndolle formalmente que o Concello está disposto a aumentar de xeito substancial as axudas ata os límites que sexan necesarios, a cambio de que eles modifiquen os seus estatutos e que se comprometan a que neses estatutos apareza un control municipal importante. É dicir, que na directiva dun futuro Aspromor que estea presente o alcalde ou persoa en quen delegue, perdón, en suficiente cantidade como para poder tomar decisións importantes nun órgano que é de todos. Se hai que cambiar os estatutos da entidade, que se cambien. Por que digo isto? Porque o día de mañán que non poida a directiva que saia de toda esta disputa decir que o Concello de Ortigueira non axuda a Aspromor. Que digan, no, non queremos que nos axuden porque queremos manexar nosotros o barco nosotros solos. E así a cidadanía saberá en todo momento quen é o responsable, tanto si vai ben como si vai mal. Primeiro rogo. Segundo rogo, gustaríame a ver, eu non sou unha persoa excesivamente formada en termos de contabilidade, pero se eu non o son, pois entendo que hai moitísima máis xente no Concello que tampouco é. Entón, independentemente do que debatamos aquí, que ao final eu vexo que os cidadáns uns creerán que baixou a débeda un montón, outros dirán que sigue todo igual, e ao final, pois, quen vai creer que baixou? Pois todos os que simpatizan co PSOE. E quen vai creer que sigue igual? Pois os que simpatizan co PP e os do Bloque pensarán de outra maneira. Entón, que o Concello faiga un esforzo por transmitir el linguaxe claro, non falo aquí no pleno, pero sí en algún medio de comunicación, como estaba a débeda no 2015, como está en decembro de 2016, as previsións para 2017, pero nunha linguaxe que máis ou menos todo o mundo poida entender. Falei no tema dos orzamentos, insisto que temos a obriga de poñer en marcha a depuradora de Espasante, porque eu sei que os turistas a mellor están mal acostumbrados, as augas porcas lles poden parecer limpas, pero é a realidade que as augas da Praia da Concha non están na mellor das condicións. Entón, Temos unha obriga, ben sexa co POS, co mecanismo que sexa, de poñer a funcionar esa depuradora. Non vou falar da do Ortigueira, xa falei antes. Gustaríame, si é posible, que desde o Concello se me informara das subvencións recibidas nos derradeiros 7 ou 8 anos pola Sociedade Novo Club, que, como sabemos por unha nova que de hoxe na prensa, está a piques de desaparecer. Si é posible saber que subvención recibiu en todos estes anos. E por último, invitar, xa que hai estes problemas de aparcamento en Ortigueira, ben sei que non vamos a dicirlle ao señor Maragoto que veña na bicicleta desde Loiva, pero invitar aos veciños que poidan, invitalos a empregar a bicicleta como medio de transporte público mediante algún tipo de campaña. Estades aí discutindo por onde aparca cada un, eu aparco cando veño ao concello en primeira fila, prácticamente meto a bicicleta dentro e ninguén me dixo nada. A mellor chega un momento que hai que regular a importante cantidade de biciclectas que están diante do concello. Xa multaron un por ir en bicicleta falando por móvil, eh? Sí, bueno, pero xa sabemos, sí. E nada máis, moitas gracias. Bueno, Claro, empeza ti. Sí, eu. Bueno, sí. Por orde, se que dá igual, quen queira. Claro, ben, empezo eu. Eu quero saber acerca das subvencións ás comisións de festas. Esas subvenciós supoño que serán igual que as das demás subvencións que había. Primeiro teñen que pagar, presentar factura, justificar e logo o concello vailles pagar nun número de cuenta, non? Pasada polo banco. Sí ou non? Sí, ten que xustificar Sí. o pago, sí. Entonces,